Tras 4 anos de mandato, as diferentes administracións comezan a facer balance das súas actuacións durante os últimos anos. No caso da Deputación de Pontevedra, con Carmela Silva á fronte, o seu liderado esténdese dende o ano 2015. 8 anos nos que a presidenta presume de realizar os investimentos máis altos dunha administración na comarca do Salnés. A inversión total acumulada é de 127,2 millóns de euros. Non exagero nada se digo que nunca a Deputación de Pontevedra tiña feito un investimento deste calado en toda a comarca do Salnés. Silva xustifica as súas declaracións comparando os seus investimentos na comarca cos realizados nos mandatos anteriores polo Partido Popular. Tendo en conta 2 mandatos, os últimos 2 do Partido Popular, antes de chegarnos no 2015 a gobernar, supón un 64% máis de investimentos no Salnés. Segundo explica Carmela Silva, estes investimentos supuxeron a realización de máis de 1.200 obras e a creación de numerosos postos de traballo. 1.748 empregos, 1.416 derivan da liña 1 do Plan Concellos, que permite que poidan contratar a persoal para garantir os servizos. A Xunta presume das súas liñas de axuda, especialmente do Plan Concellos, que permite que os diferentes municipios poidan desenvolver importantes obras todos os anos, situación que, segundo Carmela, non pasaba co goberno do Partido Popular. As súas críticas aos populares van máis alá. A presidenta critica a Xunta por non destinar máis investimentos na comarca e por facelos de forma desigual, priorizando os concellos das súas cores. Os demais concellos a cola, sin ningunha inversión. E eu estou encantada que se fagan sendas en todos os concellos, pero claro, hai que ter equilibrio. Non podes solo investir ali onde gobernas. Eso ten un nome, caciquismo e clientelismo. Carmela Silva pon de exemplo os investimentos realizados en Sanxenxo e Vilanova para asegurar que a Deputación se apoia de igual maneira a todos os concellos. A socialista agarda que a veciñanza valora a súa xestión.